O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Mateo. Cando soubo Xesús que encadearan a Xoán, retirouse a Galilea, deixando Nazaret. Foise establecer en Cafarnaún, na beira do mar, en terras de Zebulón e Neftalí, para que se cumprise o dito polo profeta Isaías. Terra de Zebulón, terra de Neftalí, camiño do mar na outra ribeira do Xordán, Galilea dos pagáns. O pobo que xacía na escuridade viu unha gran luz. Para os que habitaban no escuro país da morte, brillou unha alborada. E desde aquela empezou Xesús a predicar, dicindo: arrepentídevos, que o reino dos ceos xa está aí. Camiñando Xesús pola ribeira do mar de Galilea, viu a dous irmáns, Simón, tamén chamado Pedro, e seu irmán Andrés, que estaban largando a rede no mar, pois eran pescadores. Díxolles: vinde comigo, e fareivos pescadores de homes. Eles deixaron de contado as redes e seguírono. Mais adiante atopou outros dous irmáns, Santiago e mais Xoán, fillos de Zebedeo, que estaban co seu pai na barca arranxando as súas redes, e tamén os chamou. Eles, coa mesma, deixaron a barca e máis a seu pai e seguírono. Xesús percorría a Galilea enteira, ensinando nas sinagogas e anunciando a boa nova do reino, curando canta doenza padecía o pobo. Palabra do Señor. Onte me dixo un compañeiro: na palabra que lles prediques mañán, por hoxe, domingo, teslles que falar de ilusión. Pois a ver se de verdade o Señor nos la transmite hoxe. Nas lecturas acabamos de ver como hai un momento, sobre todo na primeira inicial, que nos recorda a un pobo de Israel humillado, fastidiado, apretado, e despois cun momento de gloria, redimido, salvado, pacificado. Por outro lado, na segunda lectura, con esa riqueza, nos di que non andeamos divididos, por algo será, porque o Señor nos quere xuntar, como sae no Evanxelio que acabamos de escoitar aquí: vinde e seguídeme. Imos facer un pobo unido, imos facer un pobo de redimidos e salvados. E a min, dándolle voltas a todo isto, ocurríaseme... Suxeiteme aí, por favor. Claro, isto é unha peza que podíamos pensar que é só para pintar, pero pode sentarse. Pero tamén as persoas que me falaron desta anécdota que imos contar, que ben non pasamos contando historias pegadas ao Evanxelio, verdad? Pois utilizouna para limpiar unha casa, non? E ela, con toda a amabilidade e o cariño, íbanos enseñando a casa, non? Era fermosísima, a verdad que preciosa, non? Iban as dúas, a nai e a filla. Eu dixenlle: carai, pero esta casa está moi ben postiña, moi ben feita, e tal, dá gusto vela, e tal. Dixo: sí, mamá, voulle contar como foi o conto. E a nai colleu e dixo: ui, estáseme queimando o caldo, vou ver como está. E marchou, señal de que non lle interesaba moito escoitar. E contoume a filla: sabe por que marcha? Pois mire, porque esta casa estaba feita unha calamidade. E claro, era daqueles suelos de cemento, de non sei que, e aquí xogaban os meus chavales, e eu tuvenlles que dicir un momento: mamá, isto hai que arreglalo, e vos tedes con que? Se non tuverades, ainda bueno. Entonces eu quero que limpiedes isto, senón nós non podemos vir aquí. Pero muller, pero tal, pero non sei que. Mamá, entrache frío polas ventanas? Sí, claro, sí, bueno, pues eso non nos vale estes tempos que estamos. Mamá, como tes isto? Tes limpieza aquí? Bueno, tal, eu limpio o que podo. Sí, pero este suelo non luce nada, porque non se dá limpiado nunca e tal, e hai rincóns ali que hai peligro de que veñan os ratos e non sei que, tal. Bueno, total, que pola amenaza, entre comillas, esa un pouquiño de que lle iban a retirar aí os fillos e todo eso e que non iban a volver, accedeu a nai, oye, e estaba ahora contentísima con esa casa. Que quero dicir con isto ao final das nosas lecturas? O Señor quere facer de nós un pobo, quere renovarnos. E claro, cando hai unha conversión, xa din os antigos, é máis difícil pasar de bo a mellor que de malo a bo. É máis difícil, porque de malo a bo ainda podemos cambiar, pero de mellorar... Pois iso é a conversión, demanda o noso Señor. E é para que teñamos un final moi feliz, é para que a nosa dignidade mellore, é para que a nosa felicidade sea plena de verdade nas mans de Deus. E a veces os cristiáns temoslle medo a eso, temoslle un pouco de perguiza, porque nos fai remover das nosas costumbres, dos nosos hábitos, do noso ir tirando.
E o Señor quere meterse na vida non para complicárnosla, nin para fastidiarnos, porque sabe que é o mellor para nós e que nos dá a plenitude. Por eso, queremos hoxe seguilo, queremos, cando veña como lle veo estes apóstolos pola beiriña do río, dicirlle, a ver, vinde comigo, deixade as vosas historias, home, vinde, seguídeme. Pois que nós tamén teñamos ese corazón grande para seguilo de contado, deixando as redes das cousas que nos estorban, das que nos paralizan o avance que poidamos ter. O Señor sigue nos demostrando en cada Eucaristía que está perdidamente toliño de amor por nós. E a única maneira de verdade en que nós podemos convencernos para ser convertidos e cambiar é tamén queréndolle moito. Cando cambiamos e melloramos por unha persoa? Cando amamos de verdade. Pois o noso Señor bríndanos desde a Eucaristía tamén esa posibilidade para nós e para o noso ben.